Nos instamos a que se poñan de acordo, se den a man, refundan outra vez estas dúas mocións e sí que reclamen a todas aquelas administracións que sí son competentes na materia. No, digo que no, porque a súa intervención é para chorar. O Partido Popular queda no bolsillo, sabe? Non como fixo a súa alcaldesa que estaba aquí. Pois a miña alcaldesa foi alcaldesa de todos. Usted enche muitísimo a boca dicindo que usted é alcaldesa de todos os vecinos. Bueno, pois a alcaldesa que hubo do Partido Socialista era alcaldesa de todos. Outro día Emilio se enchía a boca dicindo, home, claro, o que é competencia de Diputación, mobiliarios e demais, vamos a estar de acordo, exixir, pois exixio. Mentira, absolutamente. O que ese discurso de o lado dos concellos, non entendido os concellos, todo eso é por propaganda. Iso sí que é propaganda. Que son únicos en facer unha cousa, en decir unha cousa e facer a contraria. Únicos son. Claro. Si eles o rexeitan, non está ben. Desde logo, pero que damos en parte. En todo caso, como a moción presentada por a súa, poden modificala e presentarla nese sentido, xa que teña a decencia de aceptar estas recomendacións, porque non o fan, están na súa disposición. Evidentemente, xogo político, se se quere facer, facémoslo por ambas partes. Nos mancos non somos, tamén sabemos dar de ben o valor, non?